Unha semaniña máis e xa quedan pouquiñas para rematar a tempada. Temos connosco unha representación das Peñas. Neste caso está Álex Cedrón, da Peña en Berogados. Que tal, Álex? Como andas? Todo ben? Hola, moi boa noite, todo ben? E Dula, que se reincorpórase da Peña Broga. Moi boas, Dula, como estás? Boas noites, moi ben, gracias. Unha aperta de Bizogea, o resto que non poderon estar no día de hoxe. Se vos parece, damoslle unha voltiña pequeniña o que pasou na xornada anterior antes de entrar no partido contra Girona. Bueno, foi un partido así un pouquiño extraño. A primeira mitad, pois, bueno, dimos a cara, incluso o terceiro cuarto estuvamos aí. E no cuarto, pois, bueno, non defendimos. Está claro que se Breogán non defende, non sabe xogar ao baloncesto, o sea, esa é unha premisa. Necesitamos, pois, bueno, apretar un pouquiño, ter intensidade, roubar balós, xogar un pouquiño a contraataque para abrir eses espacios que ao final son os que nos generan os puntos fáciles. Bueno, por outro lado, eu creo que tamén se acabaron as pilas antes de acabar o partido. Bueno, eso foi o que sucedeu, a miña maneira de ver. Sí, a ver, para min foi un partido onde realmente non estivemos no partido casi ningún momento, porque a defensa durante todo o partido foi moi mala, así como, por exemplo, o día de Baskonia a defensa foi boa todo o partido. Para min neste partido a defensa foi mala prácticamente todo o partido. Salvaches os primeiros 15 minutos que en ataque estabas inspirado e metías todo, metías absolutamente todo, pero no momento onde os porcentaxes baixaron e deixaches de ver claridade en ataque, empezaches outra vez co bota a bota, empezaches a sufrir, conseguites ainda así ir 2 arriba ao descanso, pero xa no terceiro cuarto é que vendo as primeiras xogadas se viu que o equipo non saltou a pista despois do parón do descanso. Entón, un mal partido, penso que é máis circunstancial que preocupante, pero bueno, é un partido malo dos que tocan. Despois, para min, foi un partido onde non se soupo xogar co arbitraxe. Para min, o comezo do partido a arbitraxe beneficiounos o Broán, porque houve faltas clarísimas do Broán que non se pitaron. Chegou o encuentro, forzou unha técnica e a partir de aí o arbitraxe pasou nun extremo a outro. Igual, en algún momentos, o noso adestrador tamén tenía que haber forzado un pouquinho a máquina e haber forzado unha técnica a ver se a arbitraxe volvía a cambiar outra vez ou non. Pero, bueno, ainda así, o partido non o perdimos en ningún caso. Por la arbitraxe o partido perdemos porque non demos os mínimos necesarios para gañar na CB. Pois imos co partido deste sábado en Girona contra un equipo dun coñecido de Moncho Fernández e un Breogán que preséntase, como xa sabedes, ca ausencia xa daqui a final de temporada de Giliar, que xa non está no equipo, e posiblemente Atis entrará na rotación, non ao 100%, pero entrará na rotación, porque non sei se o está desvendo ou mellor é cousa miña, o equipo na rotación se empeza a complicarse o tono físico moito, non? Eu era o que dicía que, bueno, ao final o partido, pois, dache a sensación de que non hai frescura mental que necesita para ter esa clarividencia en ataque. O sea, eu creo que iso ven porque certos xogadores acaban acumulando moitos minutos e nos últimos cuartos, ao final, levamos varios partidos que o Breogán afloxa. Pode ser casualidade, sí, pero eu creo que máis ben é tema físico. E ahora mismo, pois, ir metendo xente en rotación. Atis, por exemplo, era un xogador que estaba dando uns minutos de moitísima intensidade en defensa, aparte de, bueno, dos puntos que aportaba, moitísimo rebote, bueno, a falta de Hiller tamén se vai notar, que era o xogador que máis minutos tiña. Entón, pois, bueno, a ver como damos parcheado esa situación. Supónse que algún terá que coller algún minuto máis, pero, bueno, eu polo que estaba lendo, supónse que a primeiros de semana chegará o novo reforzo, segundo decía o director deportivo. Alex? Sí, a verdade que se nota o tema físico e tamén, en certo modo, tamén o momento de ideas e o estilo dos xogadores, porque realmente cando chegan os momentos finais do partido onde tens que xogar con máis calma, con máis cabeza, con máis sentidiño, por así decirlo, o único xogador que nos quedaba en pista que tivera eso é Mabra, porque ao final Grant é un xogador de electricidade máis de un contra un que de xerar xogo, e Giliar chegaba tamén os momentos finales
bastante castigado e tampouco é un xogador moi dado aos despistes. E aí Atis sí que é un xogador que normalmente non é un anotador, pero sí que é un xogador, un segundo manexador, bastante fiable no bote, e sabe buscar ben os compañeros e sabe dar moita mobilidade ao balón. O tema é claro, recuperas a Atis, pero perdes a Hiller, co cal o problema vai seguir igual ou acrecentado porque ao final, cando cheguen os momentos finales, Hiller ten maior capacidade de chegar aos seus propios puntos a través de acción individual que Atis. Pero bueno, é onde estamos e o que toca lidar con elo e hai que traballar. Eu teño unha pedrada que o sábado fará un bo partido os dos 4 do Breogán, tanto o caso de Vila como o caso de Toni Nakic, que na semana pasada estuveron moi ausentes no partido en Lleida, non? A ver, Nakic é un xogador con bastante máis intensidade que Vila. Considero que, bueno, co cambio que fixeron eles, pois, ao mover o 4 que tiñan ao 5, bueno, o Juan Fernández, creo que perderon un poquinho de intensidade nese puesto e aí sí que podemos sacar algo de ventaxas. E se Vila recupera os números que tuvo estes partidos anteriores, podemos facer daño. Eu aquí sinto disentir, pero non vexo cos 4 do Breogán, polo estilo de 4 que son ao final 4 abertos, que non son 4 que teñen xogo interior ao final. Girona, un pouco tamén como fai este Lleida, son tamén os 4 que teñen son tamén 3,5 igual parecidos aos nosos, porque ao final Sergi Martínez é un 3,5, entón non vexo tanto esa diferencia, así que, por exemplo, penso que Saco pode facer daño a Juan Fernández e non me parece un xogador que pode paralo ben, ainda que todos coñecemos a Juan Fernández e cando está inspirado, sobre todo desde fora, pode xerar moito daño. E no tema dos 4, sí que ao final temos o gran problema dos 4 que son moi irregulares, non? Entón teñen un partido onde poden gañar eles o partido, pero poucas veces ao longo da tempada, por diferentes motivos, por exemplo, Vila está demostrando ser un xogador moi regular, e Naque está demostrando que cando ten os problemas físicos custalle moito recuperar o ton e volver ao seu nivel, así que o nivel, os picos de Naque son moi superiores, pero ao final é eso, son dous xogadores moi regulares que cando teñen o día poden gañar o partido, pero non son os xogadores fiables que precisas igual, aí hai que facer movimento a longo plazo. Pois imos comenzar ca nosa porra, pero antes adiantar que o próximo día 20 en Lugo estará os nosos compañeiros e amigos da Peña de Almansa. Ricky, Miguel Ángel e compañía estarán pola nosa terriña xa desde o venres para disfrutar de a muralla, a catedral e outras cousas boas que tenga a nosa cidade. Ricky, Miguel Ángel, os maltrataremos todo o que poidamos un pouco máis. Comenzamos a xornada co Vázquez Girona, que estábamos a falar, e o Río Breogán ás 6 da tarde. Aquí xa directamente resultado. A vitoria para Breogán. A cabeza e a lógica di que o normal é que gane Girona no estado que está o Breogán, pero como o Breogán normalmente non atende a lógicas, eu penso que vai caer a vitoria celeste. Unha hora máis tarde, ás 7 da tarde, Andorra contra Surne Bilbao. Andorra debería ir sacando puntos na casa, Bilbao fora é un poquinho máis floxo, creo que victoria de Andorra. Sí, ademais, Andorra agora, Bilbao tamén, non sei exactamente que data ten a final europea, pero bueno, penso que agora mesmo a cabeza ten máis en Europa que na CB, aínda que gañou a semana pasada, eu penso que vai caer a victoria local de Andorra. En remata a xornada do sábado con talento contra físico, o Murcia contra Baskonia. É o que levamos dicindo toda a temporada, Baskonia ten que despertar, necesita subir. Uca non está aínda na súa posición, pero bueno, que máis lle apremia conseguir vitorias é Baskonia. Victoria de Baskonia. Sí, son dous equipos que están
por debaixo das súas expectativas de comezo de tempada, claramente, ultra irregulares, cando teñen o día poden gañar, cando non, non. Eu casi que vou tirar pola vitoria de Murcia. Pois comenzamos o domingo con Juventud Badalona, Baxi Manresa, duelo catalán. Manresa leva boa racha, pero bueno, eu levo toda a temporada apostando por Juventud e máis na casa. Manresa fora baixa un pouquiño e creo que a Peña pode levar a vitoria. Eu penso que vai ser un partido igualado de moitos puntos, de moito ritmo, e dou lixeramente favorita a Peña por xogar de local. E ímonos ás illas. Veremos o que decides, porque xoga la Laguna Tenerife contra o equipo de algún dos que está presente, o Real Madrid, a 1 da tarde. Pasar o charco é Ai, complicado. sí, pero O hai que mollarse. Madrid aí vaille pasar unha factura, aparte, bueno, está centrado tamén na súa competición europea. Eu creo que a Laguna vai mollar. Bueno, eu non son como a outros, eu en baloncesto cando é a liga onde está o Brogan, eu son sempre do Brogan e sempre só do Brogan. Xa sei, xa sei. E anti-Obradoiro, eso sempre. Pero bueno, eu vexo, tal como están xogando agora mesmo, sendo o partido en Canarias, vexo favorito a Tenerife. Pois continuamos xa pola tarde co Covirán Granada, Barça. A ver, por números, por rachas, por sensacións, Granada teno moi complicado e o Barça ten que ir seguindo metendo esos puntos, digamos que sería unha vitoria fácil, entre comillas, porque fácil non é ningunha en ACB, pero bueno, eu creo que é vitoria barcelonista. Eu vexo vitoria clara do Barça, a dúbida que teño é se vai haber susto por parte do Granada ao comezo do partido, vai ser un partido relativamente igualado, vai a romperse desde o comezo. Vexo moi clara a vitoria do Barça. Remata a xornada deste fin de semana, logo falaremos dos partidos aplazados, co Valencia Unicaja. Partido complejo. Por un lado, Valencia, bueno, é un equipo que está indo moitos puntos, e o Unicaja tuvo aí un pequeno bache, pero bueno, eu levo toda a temporada dicindo que é un dos favoritos á vitoria final e creo que o Unicaja vai se levar a vitoria. Sí, partido moi igualado, porque vai a min o pronóstico é o 50% prácticamente. Pero sendo un partido de ACB, de Liga Regular, que estáse vendo que Valencia a nivel regular vai ben, xogando na casa e que Unicaja, penso que agora mesmo a posición clasificatoria importalle máis a Valencia, está máis metido nelo que Unicaja, eu aposto pola vitoria local de Valencia. En partidos aplazados por mor das competicións europeas, se xogarán o día 30 de abril o Casa de Mon Leima Coruña e o Gran Canaria, xogan as illas, as aí, contra o Geopos de Eida. Son os dos partidos que quedan aplazados para a seguinte xornada. En canto o Breogán, vou facer unha pregunta. Equipo para chegar a Europa ou non? Na actualidade, que reforzo fai falla? Un 2 como era Giliar? Eu nestes momentos valeríame a miña maneira de velo tanto un 2 como un 3, máis ben un xogador que teña puntos ou, como dice Casimiro, que genere superioridades. Non é necesario, non necesitamos un tirador tampouco propiamente dito, porque, bueno, con Aranitovic se recupera un pouquiño a forma. Curuso outro día estaba fino, Mabra e Gran non están facendo mal, o sea, tampouco non nos podemos queixar. Pero, bueno, si un xogador que seña capaz de atraer a rival e medio, ao final o que lle dá libertad é estes outros xogadores para generar puntos. E eu penso que realmente cos xogo exterior que ten o Brogan non é tanto ter un 2 como un 3, senón máis as características, e sobre todo para min o que necesitamos é que sexa un xogador que teña manexo de balón e que xere ventaxas, non? Máis que un tirador, por exemplo, non necesitamos un Carroll, por así decirlo, que nos dar un Carroll, pero eu penso que necesitamos máis sustituir en canto a características un pouco que nos daba Giliar de control de balón, manexo, poder subir bola de forma fiable, repartir xogo e anotar.
En canto a Europa, pois é que como non se sabe como vai estar Europa o ano que ven, non sabes en que posición tes que estar para estar en Europa, e se nos interesa en Europa só BCL ou tamén a FIBA Eurocup. Nos interesa a FIBA Eurocup, eu penso que sí que hai equipo de sobra para chegar a esos postos. Se só nos interesa a BCL, pois xa depende de outros factores que son Gran Canaria e Bahía Juventud, que po ano que ven van a estar en Eurocup de Euroliga ou vanse pasar ao lado da FIBA. Entón, eso non o sabes, pero eu penso que hai equipo para quedar eso, entre o 10º, 11º, penso que sí que hai. Pois a maior das sortes no partido Girona-Abreo que a vitoria caiga para Lugo, que a seguinte semana en Zaragoza chega, como decía, a Peña de Almansa. Moi boa noite, Alex, moi boa noite, Dula. Que teñades un bolecer, un apertivo. Boa noite, forza Abreu. Boa noite, forza Abreu.